son as unidades móviles de documentación da policía. Estreáronas na primavera pasada para dar servizo a concellos en comisaría. E agora Santiago quedou sen ela. Para esta situación non contábamos usalas, o outro día hubo unha desgracia material, a Dios gracias que non foi personal, e entonces, nada, se usaron de emergencia. Benditas unidades móviles, sí, benditas. Así que aquí fan agora os pasaportes e DNI da área de Santiago. Levo o trámite feito. Estaba un pouco desconfiada por si cancelaban isto por o incendio. Polo que vexo vai ben, quero dicir, entra a xente, sai rápido, os trámites de normalmente. Teñen en axenda 4 citas cada 12 minutos, unhas 180 ao día, e prevén reforzos. Atenden tamén as urxencias xustificadas e, pro resto, piden colaboración. Tamén terán que pedir cita fora para tramitar o NIE. Estranxeiría é o único servizo que aínda está por recuperarse. Dende a comisaría atribúe un atraso a un problema co sistema informático. Con todo, nas oficinas provisionais xa fan trámites relacionados co asilo e o resto do negociado de estranxeiría estáse derivando á Coruña.